Venga, díxelo. Trufa, trae. Bien. Uma, Trufa, Eco e Goofy foron esta mañá os protagonistas indiscutibles da xornada no Colexio das Doroteas. No tienen por qué ser tampoco perros de raza, siempre vamos al individuo, al carácter, y es que sea un perro totalmente predecible, súper sociable, que le gustan las personas, que le guste su trabajo y la preparación mínima, o sea, una vez que tenemos esas cualidades y aptitudes, la preparación mínima de un perro de terapia profesional que pueda liderar un equipo tiene que ser mínimo de 2 años. Y el adiestramiento es un adiestramiento en obediencia, pues bastante exigente, el saber estar, pero esta espontaneidad nos encanta, porque es lo que hace que las sesiones sean auténticas. Preto dun cento de nenos atenderon a clase destes mestres tan especiais, que entre mimos e chuches transmitiron aos seus alumnos mensaxes moi importantes. Y básicamente lo que trabajamos es el respeto, que somos todos seres únicos y maravillosos, la solidaridad y trabajo en equipo. Y hacemos dinámicas con los perros en los que se va a trabajar siempre en equipo, solidaridad y trabajar la empatía, ¿no? Y entonces, ¿qué valores nos pueden transmitir los perros a los seres humanos? Todo transcorreu baixo a atenta mirada das súas guías, as monitoras de Yaracan Galicia, unha organización dedicada a intervencións asistidas con cans de terapia, converteron a sesión nunha actividade que desfrutaron nenos e peludos. Porque ellos se hacen responsables de los perros, en este sentido les decimos que ellos vienen a su casa, es la primera vez que están aquí y que los tienen que hacer sentir como si estuvieran en casa. Y entonces, ¿y cómo los pueden cuidar? Bueno, pues en vez de aplaudir, pues utilizamos el lenguaje de los sordomudos, hacemos así los aplausos, levantamos la mano, espera de turnos, no correteamos, no revoloteamos por la sala, siempre porque podemos asustar al perro, entonces ellos se encargan de cuidarlos. A sesión foi promovida pola Concellería de Benestar Animal de Pontevedra. As Doroteas foi a primeira parada da actividade, que continuará a súa xira por outros centros da cidade. Que vai estar en varios colexios da cidade, en principio vai estar nos poquiños porque vamos a ver se funcionaba e como estou vendo que vai funcionar moi ben e nos contratarán para a ver se podemos chegar a todos os colexios da cidade a primaria. O que pretendemos é que a través dos animais os nenos se conciencien sobre o cuidado responsable dos animais, que son seres vivos, como tratalos e tamén inculcar valores como o respeto, a solidaridade, que todos somos iguais, o compañerismo. A verdad que un perro é unha, os cans é unha maravilla porque están perfectamente adestrados, están encantados e os nenos están felices.